Mariña nace na cidade que existeu onde logo foron as lagoas, a cidade de Trestinán, fundada ao parecer por romanos ou por o Trestino. No solombo do Monte Seixo, na cunca de Xestido, os romanos fundaron hai 2000 anos a vila de Trentinán, a Sodoma de Terramontium. Neste niño do pecado e da depravación naceu Mariña, nena que axiña sobrancearía pola súa virtude. Esta rapaza chegouse unha moza moi fermosa, da que se enamorou o prefecto romano, o sargento romano, intentando disfrutar da súa fermosura, cousa que era nunca cedeu. Cando moza de 15 anos viuse pretendida polo prefecto Olibrio, Mariña negouse a satisfacer os desexos do romano, polo que foi sometida a martirio. Visto unha cedía polas boas, chegou a torturada para ver se conseguía o que desexaba dela. Tampouco torturada conseguiu nada, entonces mandou unha decapitar. O cru tormento concluiu coa súa decapitación. A cabeza de Mariña, desprendida do seu corpo, bicou o chan por 3 veces, e alí, onde alumiñaron os seus beizos, gurgullou súpeto un illo de auga clara, e ila as lagoas de Xestido. E se naceron 3 lagoas, a lagoa grande, a do medio e a lagoa pequena. As pozas asolagaron a cidade de Trentinán afogando os seus habitantes. Malia isto, nos días neboentos, nas noites escuras, moitos son os que afirman ter escoitado as campás da vila alagada tocar a defunto. Noites oscuras, cando hai moita néboa, sintes o soído da campana tocar a defunto, onde existeu esa cidade de Trestinán, que foi asolagada por as lagoas de Xestido. Andando o tempo, o pobo regou á beira das lagoas unha capela na honra de Mariña, xa beatificada. Na chada Santa Mariña, cada 18 de xullo, celebrábase a Feira da Naviña, o Mercado das Sementes. Dende antigo, as xentes dos arredores congregábanse nun cimo da montaña arredor da Feira da Santa Mariña, a Feira das Sementes. Na actualidade, as tendas de campaña teñen sustituído a relea do gando e os telderetes do Cornello e da Naviña. O sanguento Olibrio foi castigado por Deus a arrastrar o seu corpo eternamente. O pobo cre que o lagarto da Santa Mariña, que ten por toqueira unha reganduxa da cachotería da ermida, non é outro que o libidinoso prefecto romano, xa que o réptil eslumece por se acubillar na perrecha das freguesas. Das 3 lagas, a pequena coñécese co nome de Pozo da Muller Morta.
pozo da muller morta, diz a lenda que se afogou unha costureira muda. A trémbora movediza, agochada tra la néboa, engulipouna cando descarreirada, voltaba da angueira cotía. Ao cabo do tempo, apareceu a máquina, pero na súa agulla solamente enfiaba o fío de ouro. Mais o paradoiro actual do singular aparello descoñécese. Asegura quen o viu que a auga das lajoas de Xestido arremeda o abalo e debalo da auga do mar. Conforme o pobo, o mar de Marín agroma no alto do Seixo tras inundar Canfurnas e Espenucas.